colaboraba tamén. Bueno, perdón, no diccionario de nomes galegos. Entón, en principio, vai falar Paulino e logo Manuel Álvarez. Unha visión as mentes que se poderían dar do mundo actual do libro galego. En pouco máis de 10 anos xa podemos abertamente presumir dunha industria ou cultura do libro, porque as cifras que hoxe supón a produción do libro contemplan unha elaboración complexa que as fan elevadas. Nin dispoñemos aínda de lectores tampouco especializados que aseguren o consumo de algunhas das coleccións, que recorrer a unha especialización e a unha apertura de mercados para poder sobrevivir. Pero esta consolidación a que me refiro trouxo ao panorama editorial galego unha nova mecánica, caracterizada por se rexer con modelos mercantilistas, o que pode levar en ocasións a unha mediatización e, en calquera caso, a unha perda do voluntarismo, altruismo ou militancias que definiran ata hai ben pouco todas as iniciativas editoriais do país e serviran, ademais, de piares para que hoxe chegáramos á situación actual. En calquera caso, é o máis inevitable, esta nova situación non é mala e ben contentos que debemos estar con ela, pero quizáis non debamos esquecer, as editoriais non deban esquecer, outros referentes que non nos son tan lonxanos no tempo, porque a eles se debeu que se publicasen libros importantes cando non eran rendibles e se promovesen libros necesarios cando con criterios empresariais non tiñan por que ser contemplados. Teño na mente, ao falar desto, as tribulacións, dedicacións exclusivas e conciencia claro, por exemplo, do grupo Galaxia, que ademais tiña como problema engadido o de enganar a censura e xogar coa ambigüidade, pero que fixo posible as primeiras traduccións, das que falará despois Xosé Manuel. Recordemos que James Joyce foi, me parece, a primeira traducción que se fixo foi ao galego, ainda que parcialmente en Grial. As edicións e reedicións de clásicos literatos, historiadores ou ensaístas, dar a coñecer en Galicia a produción de Castelao, ainda que foran aqueles 10 anos por 50 anos por 10 reais que facilmente enganaban a censura, ou a preocupación por sermolar novas xeracións naqueles tempos de poetas, os que se irían, por exemplo, Casares ou Salvador García Bodaño. Penso tamén, ao decir isto, nas editoriais argentinas, en Galicia, en Citania, en Botella al Mar, que nos tempos da posguerra foron, para non poder aquí haber as editoriais nin en Galicia, igualmente en España, pois o sitio onde se trasladaron, onde se quedaron, foi ao outro lado do Atlántico. Estas editoriais que cubriron a imposibilidade editorial da posguerra, tirando libros da nosa lírica medieval, dos nosos precursores, dos nosos historiadores da XIX, dos nosos autores que aquí lles era imposible publicar, Manuel María, Xoana Torres, Paco de Riego, Juan Xesús, Alonso Montero. E penso nas iniciativas tamén argentinas do Centro Galego por animar a Castelao a publicar o Sempre en Galicia, ou do mecenas Manuel Puente para convencer a Otero Pedrallo para que fixese unha historia de Galicia. Ao referirme a todo isto non pretendo ser romántico, nin facer ningún parangón que desprestixe o labor editorial actual. Sería un sofisma. Pero sí que me autoriza para, por exemplo, reivindicar unha maior atención para as coleccións que hoxe están ás veces desatendidas, como as de poesía, as de teatro, de reedicións de clásicos, de ensaio, etc. Porque resulta doado justificar que non hai poetas nin ensaístas e que eses dous xéneros, por exemplo, non teñen lectores, cando as editoriais poden ser responsables, e empeñame en atribuirlles esa responsabilidade de potenciar e crear. Hoxe vivimos nun mercado de consumo onde se nos crean as necesidades. Por que non resucitar, por exemplo, a de ler poesía ou a de volver a organizar uns xogos florais que podían ser unha escola de poetas? Vou intentar agora situarme nun plano máis sincrónico e real. Claro que existen selos editoriais que, ademais de manter, se impoñen unha asepsia nos criterios de elección de orixinais e presumen dunha política editorial allea ás subvencións e ás vendas. Pero iso tampouco ten que ser bo, porque en algúns casos pode levar a
a que as eivas profesionais se confundan co liberalismo e este provoque que o produto final non pase por todos os filtros de calidade no acabado da obra, na súa lingua incluso, e se siga permitindo o xogo que existe por parte de algúns escritores que acuñan eso da pluralidade de expresión lingüística, normativas lingüísticas, simplemente para escudar un desconhecemento da lingua. Eso principalmente nas incoherencias que se ven, ¿no? Dicía que esta falta de cuidado de algunhas editoriais que pode levar incluso a publicar algúns orixinais que en principio tampouco merecerían ser publicados. Pero non é bo, sobre todo, tampouco por outra razón, porque casi sempre estas edicións non van acompañadas da súa campaña publicitaria, nin teñen difusión, nin en caso de tela terían ese. Hoxe, unha editorial non pode presumir de que publicou algo que en principio non é comercial e conformarse cunha tirada minoritaria, salvo cando se trata dun selo moi privado ou persoal, como podemos ter algúns casos na editorial Migra ou Edicións Positivas, por exemplo. Polo ben do libro, do mundo do libro, se unha empresa aposta pola publicación dun original, ten a obriga de convencer ao lector de que o debe mercar. Ten que traspasarlle ao lector os motivos que a él o levaron á publicación. E este mesmo criterio lévame a defender a existencia de literaturas menores ou de libros menores. E refirme con isto a obra dun escritor que se cadra non ten a vocación de novela e non vai figurar nunca nos anais de ninguna literatura, porque non se poden publicar solamente as obras que escriben os xenios. Non todos os lectores están capacitados para asimilalas, pero o libro sempre lle vai ir ben que sexa popular. E digo o libro, non a literatura. E pode ser o proceso para que os lectores poidan subir escalas nos registros de calidade literaria. Eu non desdeñaría en absoluto que as letras galegas contasen con autores de best-seller. Poderían sanear as editoriais e despois estas, ao mellor, podían dedicar máis capítulos ás coleccións que antes reivindicaban. Producirían, sen dúbida, máis lectores e máis lectores en galego, que tamén é importante, conculcarían un hábito de lectura e, sen dúbida, crearían escolas das que, ao mellor, poderían ser exemplos. Neste sentido, o mercado do libro galego abriu recentemente coleccións onde a literatura se confunde co xornalismo e que ofrecen temas de actualidade política e investigacións periodísticas en as que non só escriben os que figuran nas nóminas de literatos do país. Son coleccións, ademais, que incorporaron novos índices de tirada á industria do libro e que suscitan atención e despertan polémica. Tamén destes últimos anos é a aparición de libros cunha edición esmerada sobre temas de arte, xeografía, cidades, viaxes, que ademais de dignificar a elaboración do mesmo libro, demostran, porque se venden e son caros, que a cultura do libro existe. Outra cousa aparte é que se lea. E que se propaga o coñecemento de Galicia, que tamén é importante. No que atingue a actualidade do mundo do libro infantil e juvenil, debemos saudar con ledicia que xa dispoñemos de bastante produción propia. Xa pasaron os tempos en que todo se reducía a traduccións clásicas e de produción catalana, que está ben, o meu compañero falará desto, pero non poden ser as traducións, non poden ter a exclusiva da literatura infantil e juvenil. É que o mercado estaba tomado por monopolios foráneos, prácticamente estaba dominado por editoriais que eran de fora do país. O gano, as coleccións dos menores teñen protagonismo nas planificacións das editoriais. Contamos cun amplo e prestixioso índice de autores especializados nesta literatura. Mesmo son, en moitos casos, os que disfrutan dunha maior proxección fora de Galicia. Recordemos a Paco Martín, por exemplo, María Victoria Moreno, ou Agustín Fernández Paz, que estará presente tamén estes días. E dispoñemos xa dunha boa colección de libros que permite que os máis pequenos escollan, e iso tamén é importante. Sen dúbida, hai que recoñecer, porque así é, que a promoción institucional desta literatura e a súa difusión nos medios de comunicación foron importantes artífices
do cambio que indiquei. Hai que agradecer hoxe tamén que dispoñemos dunha gran produción de libro infantil que ofrece aos nenos unhas historias e aventuras que conectan con eles, porque recordo que nos primeiros pasos da nosa literatura infantil e juvenil, que é recente, había moita literatura que eu chamaba de catecismo, onde se mimaba, ás veces con exceso, o neno, e ás veces, incluso, a través da literatura se pretendía educarlo. E iso nunca era aceptado, nin lle interesaba, desde logo, ao rapaz. Iso quizás era debido ao precipitado que foi a reciclaxe de algúns escritores para que puderamos dispoñer dunha boa nómina de escritores infantís e xuvenis, pero case sempre eran escritores que descoñecían as claves do xénero. Isto era perigoso porque, aparte de non presentar ese atractivo, esa fricción para o lector, pois, hoxe, é fácil que se a literatura non ofrece bo mercado, a batalla a gañen o cómic, non está tampouco mal, e a televisión, non tampouco está mal, pero sempre perde o libro, a literatura. Gustaríame tamén dicir dúas palabras sobre a dicotomía que moitas veces se establece cando se fala destes temas da literatura infantil versus juvenil. Fernando Lalana, Premio Nacional de Literatura Juvenil, o ano pasado, zaragozano, quizáis o único autor nestes momentos de literatura juvenil que vive exclusivamente do libro e que escribe, por eso ten a vida dedicada só para escribir aos rapaces, defendíame, explicaba un día que non existía eso, que só existía a literatura infantil, que o de literatura juvenil non o podíamos acuñar nin defender porque desde o momento en que eso xa molestaba a un rapaz desde que cumpre os 40 anos, que non quere etiquetas dese tipo. O libro infantil, a literatura infantil, existe, pero a produción que ten que ir encaminhada á literatura juvenil xa ten que vir dos fondos da literatura universal. Ás veces non forzado, tampouco se pode dar cousas duras, e non sei, podría ser unha traducción que fixo Xosé Manuel da Metamorfosa de Kafka, que publicaron nunha edición juvenil, pode resultar así un pouco duro, pero sí que hai outras obras da nosa literatura universal, e galega tamén, que sí que poden ler. Tampouco podemos xa creerdes aquí como eu sufrín cando era rapaz, que a primeira lectura que lle fixen ao Quixote era nunha edición desas escolares, eso é dañino, ou incluso do Lazarillo, que tamén nos meus tempos era. E consto que non o conto como aventura. Teño ademais a experiencia de dirixir na Biblioteca 33 de Santiago unha colección onde publicamos, temos un premio, publicamos e mantemos incluso contacto con rapaces entre 14 e 18 anos que escriben. É algo que se detecta enseguida, son as fontes nas que se inspiran. O sea, enseguida, este ano que ainda vamos a entregar os premios este mes, había un libro que claramente estaba inspirado no nome da Rosa de Eco, outro que tamén recordaba enseguida o manuscrito carmesí de Antonio Gala, outro incluso con outras referencias máis do cine de Spielberg, ao mellor. Entón, venme recordar que realmente estes rapaces están capacitados e potencialmente son lectores xa desa literatura universal. Entón, non ten por que haber unha literatura dedicada para eles, en ningún caso, que decía antes, que chegue a tratalos conmigo, non? Demostroume tamén esta experiencia de
esta colección, que hai unha boa porcentaxe de rapaces entre esas idades que escriben. Tuvemos máis de 20 orixinais en galego e aproximamos aos 90 en castelán. Esta porcentaxe ten que ir de acordo, estamos falando de narrativa, que non é esa poesía da que máis ou menos todos presumen de ter feito algo. Esa porcentaxe, así tan alta, pois quere decir tamén que ten que haber un índice alto de lectores. Antes, Jesús Alonso Montero, o profesor Alonso Montero, referíase a que se fan a estas campañas de iniciación á lectura, de promoción á lectura, que se fan entre os rapaces, que se fan porque non hai. Eu, pero nese sentido, sigo sendo pesimista. Estou contento cando se me demostra que existe ese potencial de xente que lé, porque hai xente que escribe, non? Desa porcentaxe. Pero sou pesimista no sentido de que creo que é difícil subir máis o número de lectores. Nunca houve porcentaxes altas no número de lectores. Hoxe, cando hai un cine, unha televisión e outros soportes visuais que distraen aos rapaces, creo que tampouco é cousa de intentar convencer a todos os nenos de que teñen que ler. A mellor maneira é facer boa literatura. Despois, a partir de aí, ese é o mellor reclamo. Moitas gracias. A continuación, don Xosé Manuel Álvarez, e logo, despois de rematar, pasaremos ás preguntas que cada un poderá facer. Habitualmente, falar de traducción é algo extraño para o gran público, para a gran masa. Normalmente, os temas técnicos de traducción, mesmo comentar datos estadísticos, falar de certos libros traducidos, todo isto faise en congresos de traducción, entre profesionais, pero o gran público raramente ten a oportunidade de chegar a explicación do porqué, do como, do canto, etc. das traduccións, porqué se fan traduccións, como se fan as traduccións, que clases hai de traduccións, falando daqui de Galicia, pois cal é a incidencia, por exemplo, das traduccións, como a escritura actual, a escrita, nos medios, en xeral. Acabase de oír falar da televisión, calquera que vexa un programa de televisión da cadea que sexa, verá que hai series, películas, programas de todo tipo dobrados, se son dobrados foron os primeiros traducidos, é dicir, calquera conferencia onde haxa persoas de un país américo, por decirlo, e de aí para arriba requiere traducción simultánea, intérpretes, todo eso, é dicir, é algo cotidiano, non é nada extraño, simplemente non se fala habitualmente disso. Falamos habitualmente de traduccións referíndonos a traduccións literarias. Cando as traduccións literarias son unha das especialidades, unha das moitas especialidades das traduccións. Cando falamos dun texto de física cuántica, normalmente non falamos de traducción, a xente pensa que, bueno, ese tipo de traduccións son moito máis abundantes que as traduccións literarias, só que circulan en cifras máis pequenas, cantidades menores, entre un público moi especializado. Non sei se recordan aquela anécdota de Adolfo Suárez na primeira transición democrática, cando en Cataluña dicía que non se coñecía él nada sobre física nuclear en catalán. Precisamente ali un técnico que estaba ao lado del presentou o libro. Aquí hai un texto, non só era en parte traducido, senón que era inclusive unha traducción, digamos, un texto creado en catalán. É dicir, iso existe e non existe, digamos, non é un problema novo. Indo para atrás, no tempo, calquera cultura que podíamos pensar que tuvese comunicación, contacto con calquera outra, tuvo que enfrontarse co problema do traspase cultural, de transmitir conceptos, ideas originais ou semellantes aos demais, pero a través da palabra. É dicir, o problema do traductor é o problema da palabra, é o problema do escritor en parte, só que o traductor ten un engadido, ten que enfrontarse con algo do que ele non é en primeiro lugar autor, senón que tampouco é máis das veces o promotor da idea,
senón que lle é suxerida, faime este favor, ou senón vostede é unha persoa profesional, podería facer este traballo, sexa literario, sexa traducción simultánea, sexa interpretación, sexa outro tipo de traducción ou de versión. É unha cousa, unha situación normalmente difícil para que la ten que facer. É dicir, o traductor ten que dominar linguas, ten que dominar, en teoría, a perfección, cousa que normalmente é moi rara, a lingua de orixe do texto. Despois ten que dominar o instrumento, ten que dominar a técnica de escribir, e ten que dominar a lingua ou o modo de expresión daqueles aos que se dirixe o texto final. No noso caso, en Galicia, por exemplo, as traduccións máis antiguas, pois, podemos recortar aos principios da literatura galega. O señor profesor Alonso Montero, nas súas notas dominicais na Voz de Galicia, ten feito abundantemente referencia a traduccións antigas no galego. É dicir, non é nada novo. Para nós, nos tempos actuais, as primeiras actividades de importancia de traducción literaria están xerando alrededor do grupo Grial. É dicir, nos anos 50, textos de Heidegger, por exemplo, naqueles tempos o que se pretendía era dotar a cultura galega de instrumentos de categoría. Naquele momento, o filósofo, o gran filósofo, nominado Paisaxe, era este hombre, Heidegger. Entón, buscouse a facer a traducción de Heidegger. Encargóuselle a un galego que estaba traballando alá na Universidade de Friburgo, onde Heidegger era catedrático, e conseguiron que les autorizara e asesorara a traducción desa obra. Era algo novo. O que xa Paulino tamén mencionou aquí, unha traducción do parte do Ulises de Joyce, tamén foi daquela un xesto do galego, a parte dun bo exercicio literario, de intención. En todo caso, eu personalmente, baseándome na miña pequena experiencia, vou dicir que as traduccións son unha cousa maravillosa. Facilitan o acceso a tesouros, ás veces tamén a cousas vulgares, pero vamos, a posibilidade está aí de outras culturas que serían, pois, estarían fora, digamos, do radio de acción a onde poden chegar a maior parte das persoas que teñen sede de cultura de outra cultura que non sexa de orixe. Pero, con todo, quero recomendar vivamente que se poden estudiar linguas e se poden facer unha inmersión cultural, fágana e deixes de traduccións. As traduccións son unha necesidade, lamentablemente, pero se pudiéramos prescindir delas, moito mellor. Se vostedes poden ir un mes a Inglaterra ou a Alemania e vivir nunha familia alemana ou inglesa ou mandar os seus fillos, falo. Iso ten moito máis valor que dúas boas traduccións, por moita categoría que ten. A miña experiencia persoal non pode máis que corroborar isto. Por outra parte, as traduccións, non só as nosas, en xeral, sobre todo se son literarias, poden ter moito gato na chamada. É dicir, sobre todo se o autor é importante. Cando eu fixen a traducción da Metamorfose de Kafka, fixena por medio do alemán, que é, por min, hasta certo punto, unha terceira lingua daño, pois, para facela, despois de toda feita, fixen mirar o que fixeran outros. E non se me ocorreu ver cousa aquí, no noso mercado bibliográfico, que colleron unha traducción castelana de alguén de categoría. Hai, editorial, publicado na editorial Rosada, Buenos Aires, unha traducción de nada menos que o señor Borges. Lina, o señor Borges creou un texto novo sobre a Metamorfose de Kafka, que coincide en boa parte co original, pero en boa parte é unha creación de un home de gran fantasía, de gran capacidade de creación. O Borges, naquelas épocas, son anos 40, non traducido, debía ser xa bastante cego. Probablemente o texto alemán leo, que tiña vos conhecimentos alemán, de inglés e de outras línguas. Pero chega a extremos como confundir a situación das portas dunha casa, confundir un tranvía cunha lámpara do plan público e cousas deste tipo. Se nun texto da precisión de Roseiro Suizo que ten o Kafka comete erros ese tipo, falle perder todo o requintado, todo o valor interno do texto ao lector, neste caso o lector castelano. É dicir, que pensa que leu algo de Kafka e non leu, mas que unhas cousas que estaban inspiradas en Kafka, por exemplo. Hai casos ainda máis célebres, por exemplo,
cando o famoso Jean-Paul Sartre traduceu a Heidegger e a Husserl, importantes filósofos existencialistas ao francés, cometeu erros enormes. E unha xeración media francesa interpretou a Heidegger basándose en textos de Sartre, pero non de Heidegger. Dicir, que ele recreou un pouco, interpretou e non traduciu. Que é un dos grandes perigos que pode ter unha traducción. Que tamén pode ser, en certos circunstancias, unha ventaxa. Porque se consigue trasladar certas cousas da nova cultura, digamos que recrea, crea e adapta. E non e evita, digamos, o choque forte con un produto allego. En certos campos culturais pode ser bastante duro, pode ser un punto novo. No caso de Sartre, por exemplo, os editores fiáronse dele porque ele tiña unha nai alsaciana da familia do famoso Schweitzer, que foi premio Nobel tamén. Dixeron que este home que era alsaciano, de lingua nai alemana, pois é fiable. Como debían que hacer no primer momento dunha persoa de categoría profesional no seu campo, filosófico, de Sartre, xa non fiamos ele. Iso, normalmente, é un gran perigo. E pode ser un gran perigo tamén cando un autor literario, un célebre literato, na cultura que ustedes queiran, se pon a este traballo. Mellor faría, normalmente, traducir, ou mellor dito, crear do seu, crear cousas novas, aportar algo seu, e deixar que mellor profesionais da traducción, asesorados no que se refira a propia lingua final, pero profesionais de traducción fagan o que é o traballo de traducción. Senón, o lector corre o risco de ser bastante. No mundo de interconexión, se queran ustedes, de multicultural que temos neste momento, é un risco moi grande, que nos está entrando con apenas filtro de calidade a través das películas e a través das series que son pasadas non só nas televisións, senón tamén nas salas de cine, en outros lugares, nas obras de teatro, traducidas mal e a presa. Se ustedes pensan só no conflito deste verano, cando houve a folga de dobladores de Madrid e Barcelona, cando choveron en Galicia cantidades de encargos de dobraxe, que se forrou moita xente por diñeiros así. Moitas películas, empezando por Parque Jurásico, que está no agora, foron traducidas correndo, de noite, en 24 horas. Imagínense ustedes unha persoa, dúas persoas en 24 horas, facendo un traballo de traducción de 300 páxinas, un vocabulario en boa parte técnico, en boa parte bastante difícil de entender no original, que mesmo para os americanos a veces require explicación de texto. É unha persoa que domina con certa seguridade, pero ás veces non totalmente, a lingua original. Facer ese traballo en 24 horas, por moito dinheiro que ofrece, ás veces pagan ben, ás veces pagan mal. Iso normalmente é o famoso caso de traición, traducción, traición, que é sempre unha espada de Damocles que está encima da cabeza do traductor, que por moito que lle pese, vese collido entre os dous extremos, traducir, dicir, facer unha pequena traición, ás veces unha gran traición ao texto original, e non traducir e privar a xente pois, no acceso a boa parte do contido original. Estas reflexións faixas o traductor. O editor normalmente o que quere é un texto que sea moi bo na lingua final, por exemplo, neste caso na lei, e darse por satisfeitos. O traductor raramente, un editor raramente, ou un director literario, un editorial, moi raramente lle vai criticar o autor da traducción que non é fiel ao original, ou que a súa traducción diverxe moito de outras traduccións xa conhecidas. O único que se vai fixar é no texto final, normalmente. Se salva eso, pasa o mismo que a Borges. Recibe un premio, edita moitas edicións, e queda como un gran autor, para xa o era, pero vamos, como autor non. É un problema que ustedes permanente, que nos persigue a todos, aos que nos ocupamos desto, e ás veces temos que rexeitar traballos porque estamos convencidos de que non chegarán ao público e non chegará a outro, decimos, por exemplo, a persoa que mellor non existe por razóns económicas, hai persoas que viven da traducción, que non son moitas. Comentaba antes Paulino, citaba o caso dun autor que é o único que prácticamente vive da literatura de textil.
Traductores hai bastantes máis de traducción, depende da lingua que ustedes buscan, pero aquí entre nós hai algunhas persoas que non é que se financien da traducción, pero desde logo viven mellor que os autores. Os autores que case teñen que pagar para isto publicar, que non é posible nin pagar os que se publican. Os traductores, polo menos, dan unha parte, que pode ser 1.000, 1.500 ou 2.000 pesetas por 1.800 caracteres, é dicir, por unha página de 60 liñas ou de 30 liñas 60 caracteres, que é un estándar de traducción de traducción habitual, tanto traduccións técnicas como traducións literais. Outro problema que teñen vostedes, que ten o lector en xeral, que deben saber os que asesoran, os que recomendan lecturas de traduccións, é que moitas veces, e lamentablemente entre nós aínda, hai traduccións que non son realmente traduccións, que son versións de traduccións interpostas. É dicir, hai alguna traducción aínda en galego que pasa que é vendida como traducción e é un calco ou, se queren ustedes, unha parafrase dunha traducción castelana ou dunha versión francesa, porque ou o traductor non é moi competente, entón recurre a eso, ou o editor non encontra ninguén que o quere traducir e manda facer un arranxo. Neste caso, estamos diante xa un caso de engano e de falso. Normalmente, ás veces, pode darse o caso de que o texto sexa aceptado en galego. Eu podei citar algún caso recente mesmo, deste mesmo ano, que é un caso que non há lugar, citado aquí, pero quero dicir que é un problema ainda real, presente e hoxe mesmo. Conviría a exixir que os autores, os consumidores, exixan os escritores, a xente do libro, que cuiden estes estrategias. Non é posible sin día facer este tipo de cousas. En Galicia existe unha asociación de traductores, moi pequena, apenas incipiente, que trata un pouco estes problemas, que non ten as opinións. De momento, aínda non chegaron a solventar esta cuestión. E dai entre eles algunhas persoas que, sendo membros, fan este tipo de problemas. O que conleva un risco enorme para eles mesmos, ao final. Porque, aínda que existe unha escola de recente creación, de traducción e interpretación na Universidade de Vigo, a maior parte dos traductores son aficionados, son non profesionais. Son persoas que, en boa parte, dominan as linguas. Moitos non é aceptable, ou bastante ben. Noutra parte, existe unha boa porción deles, ou delas, non hai moitas traductoras, que dominan a lingua pasablemente, pero sin o grado de competencia suficiente como para enfrentarse con unha tarefa deste tipo. Entón, ven vostedes traduccións do texto, coña por caso de Kafka ou de Heidegger ou de Sartre, por exemplo, obras de Sartre traducidos ao galego tamén, de 100 páxinas. Non é probable, é dicir, é moi pouco serio que unha persoa faga unha boa traducción deste texto en menos de 6 meses, porque ten que traballar o texto, ten que consultar o original, ten sobre todo que ler bibliografías sobre o original, non sobre as traduccións, nin ler tantas traduccións, que poden ser boas e melhoradas no caso. Pero ustedes verán moitas veces unha traducción que teña notas de traductor, que teña unha boa introducción, debe normalmente constar algo sobre o proceso de traducción, debe constar en bom lugar o nome do traductor, é dicir, para que haxa unha responsabilidade, para que o traductor teña unha certa garantia. Cousa que non sempre. Teria un par de cousas máis que dicir, pero penso que estou tomando tempo aos demais. Probablemente vostedes van sobre cousas máis pequenas, entón deixo un pouco para a discusión despois. Muchas gracias. Espero que ante o público haya alguien que faga preguntas sobre o tema. Teñen a palabra. Ninguén ten nada que preguntar? É un pouquiño tarde, eu penso que están cansos, a xornada é longa. Eu penso que ali pode haber alguna persoa que teña inquietude. Yo para echar una monotonía, tenía que entender. Bueno, pues de alguna forma vamos a hacer. Eu lles comentaba antes, e agora vou facer en público, de feito, se facían algunha traducción
máis que de outro tipo de linguaxes. O sea, decía se facían traduccións de linguaxe comi, de caricatura, en fin, que traducción facían, yo comentaba antes de empezar nesta sesión. E, bueno, me contestaron a mí, pero prefiero que o contesten aquí públicamente a todos vos, como mellor tamén, sobre todo aquela xente que está en infantil, pode ser un tema que lle interese, incluso como pasar dun idioma a outro cando se ven pois, comis importantes. Bien, se queres comparar con eso? Digo eu porque é unha pregunta directamente a... Para todos. Sí, eso. É para todos. É que no campo dos cómics, como calquera lector algo experto poderá comprobar, terá comprobado, existe tamén unha grande variedade. Depende moitas veces do campo cultural onde procedan os cómics ou as bandas deseñadas. Se veñen da América do Norte, probablemente terán pouco texto, textos sintéticos e moitas onomatopeias, moitos fluidos, moito gráfico. Normalmente a escola deles dos anos 70, 80, de hoxe, anda por estas líneas. Vedes, por exemplo, as consecuencias ou a liña en creadores galegos, como Miguel Anxo Prado, por exemplo. Traballos onde predomina máis o gráfico que o texto, onde fala moito a imaxe. Naturalmente, traducir eso require coñecer moito o contexto original. O que se quere dicir naquele momento, naquela cultura da luz, para poder despois estar aquí. É un traductor ou un verquedor, digamos, un traductor, que non estivera bebendo ali, non se debería enfrentar con ese problema. Porque moitas veces hacemos verdadeiras barbaridades, e o que facemos é poder recrear de novo. E neste caso, sería mellor que a xente se limitase a ver as bandas deseñadas de Cartoon Channel, por exemplo, este que saben as parabólicas, ou ver algúns deses canais que poñen en estereofónico a ver a original, para ver un pouco como era. Verdadeiramente é moi ilustrativo. Hai que telo vivido en persona, é dicir, coñecelo personalmente e non contentarse coa versión. Normalmente eses cómics son dirixidos para un público medio, de edade media, xuventude, adultos. Para nenos, aí normalmente tiras pequenas de bandas máis cortas. Eu falo do mercado americano, do campo americano. O que nos pode dir de Europa é moi distinto. Según veña Inglaterra ou Alemania, de Escandinavia, ou veña especialmente de Francia ou Bélxica. Os grandes creadores como Hergé, o creador de Tintin, que chama Piquetín, ou Goscinny e Uderzo, que crearon o Asterix, chama Asterix. Estes teñen muitísimo máis texto. O único problema que teñen que é un texto moi requintado, sobre todo o de Asterix e Obelix, porque xa os mesmos nomes destes personaxes non son casuais. Prácticamente, ao poñeros como están, xa se renunciou a traduccións. Porque ali teñen un sentido, din algo, un xogo de palabras, ten un contido social. Ao deixarlos como tal, xa facemos ese contido. Entón, de traducción nestes casos podemos falar en certas partes do texto, da parte escrita. O que deixamos intacto é, naturalmente, o deseño e, ás veces, aquelas descripcións de sons, de ruidos, de fenómenos paralingüísticos que non son propiamente lingua falada. Por exemplo, en un galiñeiro, e oixe un galo que canta, e aquí a xente poñería kikiriki, naturalmente. Pero o francés diría coco bico. Entón, se no texto francés non tocas eso, tens que cambiar. Non podes deixar só traducido o texto que está nos globos e deixar o outro sen. É dicir, traducir non é só transcribir literalmente palabra por palabra, senón que nesse caso é vertir un contido cultural a outro ámbito cultural distinto daquele onde procede. Cousa que é moi difícil de notar moitas veces cando na lingua obxecto, na lingua meta, na lingua final, non existe nada parecido ao campo cultural de orixe. Tens que crear prácticamente todo novo e esperar que a xente lle entre, ou que a xente lle guste, ou que haxa unha campaña de publicidade e que o faga coñecer. Naturalmente, a xente entenderá dentro da súa escala de valores culturais.
será unha cousa probablemente do interior bastante distinta do original. Por iso, cando un oi aquí tira as tenis ou veis, se ten sensibilidade do francés, só cae do mundo aos pés. Pero, é así. É dicir, probablemente non hai posibilidade de chegar adentro. Sería mellor que non houbera que traducir. Que houbera clase de francés, de xente que houbese tal, e poder un poquinho falar. E mesmo cos cómics, non só estes, os cómics portugueses que os temos aí ao lado, prácticamente conteñen o mesmo problema cultural que os noutra orde tan distintos que os belgas ou franceses. En todo caso, eu sigo recomendando que estudien idiomas na medida do posible e recomendo que se fagan inmersión cultural. Porque, en caso, a min, as traduccións que se fagan para unha película de usos animados, para un cómic, non me preocupan tanto como as traduccións que se fai ao libro infantil. Nunha película de usos animados ou nun cómic, a literatura non pasa de ser un soporte que pode estar á altura do dibuixo ou da imaxe, e no que incluso entran moitos outros factores, como pode ser desde unha realización, unha iluminación ou unha técnica de deseño de dibuixo. Por todas, o carácter máis ou menos expresivo do propio dibuixo. Entón, ás veces, ao mellor aí, a literatura non cumpre máis que a función de ser un outro soporte, en algúns casos, únicamente contextualizador. O que sí máis me preocupa é, como digo, a traducción do que é a literatura infantil e juvenil, que eu refería aquí que os primeiros pasos da nosa literatura para os rapaces, pois sobreviviu a base de traduccións. Teña ese efecto, non vou citar tampouco requisitos, pero sí que segundo as fontes así eran as traduccións, e segundo os editoriais, pero teña ese efecto traduccións tamén como a chorros, e sen respetar en absoluto os recursos que podía ter a lingua galega para adaptarse ao mellor ao rexistro que utilizaba o autor original ou descoñecemento incluso de algúns outros resortes que podía ter a lingua para esa literatura infantil e juvenil. En conta máis que era unha literatura sin traballar. Por tanto, hasta hai pouco está sendo traballada erma nese sentido, non? Expresións, os vocablos, incluso toda unha linguaxe que ten que prevalecer nesa literatura infantil e juvenil. De todas maneiras, eu recordo que se establecía gran diferencia, por exemplo, das primeiras traduccións infantis, eu creo que debe ser a de Carlos Casares, un Principillo, non? Realmente, ver cando se lê o original de Saint-Exupéry, ver que prácticamente o lías o galego, era unha delicia ler aquela traducción e ver como imaginando como un rapaz pequeno podía ler esa traducción e ti ibas, eu ese libro lino de tarde, pero estabas lendo a traducción de Carlos Casares vendo como un rapaz podería ler ese libro traducido co que ti podías sentir aos 14 ou 15 anos máis tarde, non? Ou incluso ten habido outras editoriais tamén deses primeiros pasos que se teñen preocupado e incluso buscábamos traductores no ambiente universitario, pero non só mellor para traducir a Illa do Tesouro, que era un traballo realmente arduo polos vocablos que tiña mariñeiros, pero incluso para traducir todas aquelas coleccións ao mellor das mitoloxías clásicas. Buscábanse mellor traductores nos ambientes universitarios. E iso creo que hoxe se perdeu. Como digo, non lle dou tanta importancia a esa traducción, que non podemos evitar, por exemplo, que nos medios de comunicación ou das películas sexan traduccións de outro tipo, porque son traduccións sempre pola metade da tarifa das tarifas convencionais de traducción, e sempre a presa, e a mecánica esa que teñen os medios de comunicación, das traduccións, despois os
bastante difícil de meterse. Eu, con todo, espero que do feito de que existe agora unha escola de interpretación e traducción, cabe esperar que daqui a 5, 6 ou 10 anos, cando estea saindo a primeira jornada de profesionais da LIC, e teñan xa uns poucos anos de experiencia, se teñan rodado un pouco na vida práctica, que haxa realmente máis xente competente. Non só de traductores literarios, que é o que nos ocupa aquí especialmente, senón tamén de intérpretes, porque hoxe en día é unha vergonha que un congreso en Santiago, en Vigo, en Ferrol, teña que vir un equipo de Barcelona ou de Madrid, cobrando 50.000 pesetas por día cada persoa, a facer de traducción do francés, ou do dialecto italiano, ou mesmo do portugués, aquí entre nós, cando tiña que haber xente de sobra para ese traballo. E ás veces, de feito, hai, só que non hai suficiente nas canles para chegar a eles, ou estas persoas non acceden aos profesionais que gestionan isto. Por outra parte, tamén hai un aspecto de que ás veces o traductor incorpora na lingua que traduce, o sea, na súa lingua, no produto que elabora, metáforas novas, digamos, enriquece ás veces con figuras novas, con recursos novos a lingua, a súa lingua, procedentes ás obras que traduce. Ás veces, hai problemas cos editores que non lle aceptan aos traductores certas versións que para eles son moi innovadoras, que corren o risco de non chegar ao público, din eles. Ás veces, eu non sei, neste punto pediría aos lectores, os usuarios finais, os que realmente compran os libros, pois xulgar e dictaminar un pouco na práctica, a través da súa acción comercial, pois cales son as súas preferencias. Porque senón o risco ás veces é grave de que o nivel de creatividade da lingua non son por eso, porque ben se pode imaginar unha lingua sen traduccións, pero de feito non é así. Entón, o nivel do libro podería quedar estancado, ou a capacidade de creatividade ser menos dinámica do que era outro xeito, porque o contacto, dende logo, normalmente enriquece. O que te cuidado tamén é de adaptar tanto a realidade da traducción, a realidade da lingua a que traduces, e utilizar todos os resortes lingüísticos que a lingua esa te proporciona para axudar e adaptar, o que dicía antes, o registro no que está escrito, non? Pero hai que ter tamén moito cuidado de non desvirtuar, distorsionar algunhas cousas claves. Estaba pensando, antes decías que recentemente apareceu a traducción do libro de Orwell que saiu titulado en galego A revolta dos animais. E é un libro que xoga a despiste desa traducción, porque é un libro mítico de moitas xeracións xa, onde en todas as referencias que tiñamos anteriores aparecía a palabra granxa. Entón, unha simple cousa como esa, que non apareza a palabra granxa en algo que xa tiña o seu sitio, que era chegar a ser lexendario, non? E que non apareza a granxa na traducción ao galego, que o traductor daba as súas explicacións justificadas, pero, sen dúbida, despista. Non temos a lingua
consideración previa que queiramos facer de normativas máis formais lingüísticamente. Teñamos unha normativa ou outro, hoxe non é o día para falar deso, pero que sexa esta, outra ou incluso unha híbrida, o plano da literatura sempre se pode manexar con calquera delas, pero o que temos que mirar nese plano da literatura é que o traductor utilice todo o que lle proporciona a lingua e xogue con el, con todas as súas expresións, con todo o seu fondo lexicográfico, utilice eso e o saiba coa súa aportación de arte, porque a traducción tamén é arte, o saiba facer, dignificar e facer da traducción tamén unha arte, por arriba de... Cando pasou desapercibido no metedura de patas de Botelhos de Borges, e por algúns talentos sociais, textos universitarios. Non somos os consultores críticos con esos textos o suficientemente recorridos, como para rejeitarlos, porque non teníamos esa conciencia de lengua que teníamos que ter. Non, estamos de acordo con vostede. Quedamos en que había traduccións mal feitas e o profesor Alonso Montero, que o doutor nos explicou antes tamén, que incluso se lles ensinaba, se lles facía ler alumnos obras que tampouco merecían, pero neso aí temos participación todos, non? E desde logo que o público ten aí un carácter necesario, que é o importante, non? Fale ou non fale. Compre ou non compre, sí que pode. Pero tamén hace interés en culta, non? Porque antes comentabas que por a cuestión mercantilista de ganar máis cartos, tamén hai interés que se brindan a publicar calquera tipo de libro e que se un bodio. Mentres que dicías tamén que na época de la galaxia facías un pouco máis por eloxía, por compromiso, non? Entón, aí tamén ese interés é un papel importante. E bueno. Claro, é que ese carácter mercantilista é o mesmo que pode ter unha máquina unha empresa, que fai electrodomésticos e que che fai un electrodoméstico que che vende moi ben, pero que está mal feito e que antes dun ano se vai estropear. E el vaicho vender por boa, vaicho cobrar como boa. Que non hai, creo que tanto materialismo por parte das editoriais como por parte de outros sectores empresariais. Pero sí que ás veces se sacan e as editoriais poden ser ás veces, non sei, conscientes ou mellor de que están sacando algo que o mellor non paga. O lirismo, todas esas cuestións que non funcionan un pouco, non? Si, bueno, non sei hasta que punto é inevitable en calquera dimensión en que nos movamos. Ali atrás, alguén quere preguntar algo máis? Mira, eu quería preguntar se tedes conhecimento que os dedicados ao mundo editorial sobre as reedicións dos clásicos en editorial Facsímil, que antes atopaban fácil, eu estou pensando, por exemplo, en Aires da miña terra, como está actualmente estado? Se hai algo que se poda conseguir Facsímil, porque, por exemplo, en Ferrol é difícil atopar as edicións de Facsímil. Normalmente ven na normativa, é dicir, adaptado, pero sería interesante ter, non sei se hai algo, de reeditar certos clásicos, polo menos en a linguaxe original. Xusto un exemplo que vos permíteme contestar con bastante precisión. Eu supoño que a preocupación túa e a preocupación de moitas outras persoas é que a un gustaría ter follas novas de Rosalía ou Aires da miña terra de Curros Enríquez ou Queixumes dos Pinos, por citar 3 dos 5 ou 6 máis importantes libros da literatura galega do XIX. Decías que veñen na normativa oficial
caso veñen con modificacións que sexan unha normativa oficial, non lle permiten ver a un lector exixente como era a lingua e a grafía. Por outra parte, hai aspectos da grafía que influen mesmo no lector como lector estético, porque hai escritores que consideran que cambiarlles unha coma, un apóstrofo ou unha letra feita dunha determinada maneira, iso xa é parte da mensaxe estética e, por tanto, se Juan Ramón, por citar un nome super exquisito e escrupuloso, é moi mexeriqueiro que cando na imprenta lle cambiaban un rasgo a unha capitular, ele enfermaba. Enfermaba porque entendía que ese rasgo dunha letra capitular era parte da súa mensaxe literaria. Aires, mellor dito, a Voz de Galicia, hoxe, ten publicado nos 5, 6 ou 7 últimos anos un número de libros en edición facsímil importante. Por que a Voz de Galicia? Porque a Voz de Galicia está publicando os libros que no seu día publicou la Biblioteca Gallega que dirixía don Andrés Martínez Salazar, que en colaboración con Fernández Latorre, o fundador da Voz de Galicia, e 100 anos aproximadamente, creou aquela biblioteca. Parece que os dereitos deses libros tennos hoxe a Voz de Galicia, e a Voz de Galicia ofrece en edición facsímil, concretamente Aires da Miña Terra. Aires da Miña Terra na terceira edición, a de 1886, que é a edición que eu chamo testamentaria. Ese é o libro que tivo máis éxito en todo o 19 galego. Saiu a primeira edición no 80, a segunda no 81 e a terceira no 86. De Rosalía, Follas Novas, que se publican no ano 80, non sai ninguna nova edición en pie de Rosalía. Por que? Porque a xente estimou que Follas Novas era literariamente inferior a Aires da Miña Terra. Non, é que o libro Aires da Miña Terra foi denunciado pola Igrexa e perseguido pola autoridade primeiro eclesiástica e logo civil, e a Igrexa que pretendía eliminar do mapa o libro. De feito, a actitude da Igrexa tivo un efecto bumerán, volveuse contra ela e moita xente solicitou o libro polo morbo de ler un libro, se non prohibido ou excomulgado, un libro que tiña de ollo a Igrexa e mesmo o poder político. Esa é a razón pola que Aires da Miña Terra, en 5 anos, en 6, de 1800 a 1886, ten 3 edicións. É un libro que, en principio, non é de calidade inferior, ni moito menos como Follas Novas, non se reeditará ata 1909, cando fai a segunda edición, xa bastante tempo despois de morta a autora, don Manuel Murguía, o viúvo de Rosalía de Castro. Esa edición, hai edición facsímil, como hai edición facsímil de Queixumes dos Pinos. Por lo tanto, eu paso non todos os días, pero moitas veces, ali por Santiago, pola delegación da Voz de Galicia, en un escaparate están expostas a edición facsímil de 15 ou 20 libros da Biblioteca Galega, entre eles Queixumes dos Pinos e Aires da Miña Terra. A Academia Galega publicou en edición facsímil unha edición de cantares galegos e tamén dun libro pioneiro e precursor como foi a Gaita Galega, Galega non Galega, de Xoán Manuel Pintos, de 1853. Recordando agora a gran enciclopedia gallega, tamén, supoño que para regalar aos seus clientes, publicou unha das edicións de cantares galegos de Rosalía de Castro. Follas Novas tamén foi publicada pola Academia Galega, a edición de 1880. Así pois, eu creo que os clásicos fundamentais do 19 están publicados ou pola Voz de Galicia ou pola Enciclopedia Galega ou pola Academia Galega. Logo, un libro tamén importante da época, que non é inverso, o Catecismo do Lagrego, hai edición facsímil que fixo hai moito tempo naquela colección O Moucho, aqueles libriños que publicaba Álvarez Blázquez nesa colección na editorial Castrelos. Do 19, quizáis esqueza agora alguna cousa, pero a fonte fundamental é a Voz de Galicia. Está ben
non digo que un neno de 14 ou 15 anos nunha escola ou un instituto que teñen moitos problemas, moitas materias e moitas cousas, igual que non está mal que un rapaz dunha escola lea o Lazarillo de Tormes, que é de 1554, nunha grafía máis ou menos modernizada para facilitarlle as cousas, non? Pero o profesor, un lector curioso, exixente, no caso, claro, debe ir á edición facsímil, porque ás veces as edicións que fan, non digamos cando se traducen a reintegracionista, como é o caso dunha edición de Follas Novas, pois aquilo certamente parece un disparate. Na Voz de Galicia hai polo menos os libros que ten. Bueno, si non hai máis preguntas, darlle as gracias a todos os aquí presentes, en particular, pues, empezando con don Xesús, que ven, temos o gusto de telo con nós, don Paulino, don José Manuel, aquí presentes todos, penso que todo o público dá expresamente as gracias por estar connosco. En nombre de todos vos, lles dou as gracias. Preguntaban antes algunha persona polas listas que comenta en secretaría que teñen para firmar. En secretaría, sí, la teñen para firmar. Hace las obras de su verde, la tenemos en el lago, tamén trouxo obras tan importantes como por exemplo o Quixote. Pero eu vou a contar unha anécdota cando estive buscando documentación sobre a súa biografía. Consultei a enciclopedia galega e copiou a frase textual que ponía o vehículo de expresión ou a súa lingua habitual de expresión é o galego. A mí parece moi importante que este homem enseñara a falar galego aos seus fillos, que ele sempre fose galego falante, sobre todo aquelas épocas, que non era tan doado como agora falar galego. A mí isto parece unha cousa moi importante. E eu penso que os meus alumnos están encantados, contando as súas historias, as súas cousas. Tamén unha persona que se como a sí mesma, como a gran maioría dos músicos de antes, se formaban a sí mesmos, es decir, eso é unha cousa moi importante. Penso que hoxe vamos falar sobre o galego no ensino.
presentadora se tiña razón ou non xa o vereda despois, así que non son eu que me. Pero tamén moitas gracias ao Ateneo Ferrolán por ter a valentía de dedicar unha semana ao libro nestes momentos en que empezan a aparecer persoas que pretenden certificar a defunción do libro. Como sabedes, hai xente que di que a era Gutenberg xa acabou, que o libro xa non ten nada que facer, que hai que utilizar outros elementos. E tamén hai persoas que din que o libro é incompatible coa vida axitada que se leva no momento actual. Claro que unha gran parte desas persoas que din que non leen porque non teñen tempo, a continuación din que se aburren tremendamente porque non saben que facer. Para esas persoas e para outras moitas, eu espero que o libro aínda continúe en vigor durante algún tempo. Supoño que máis tempo do que nós imos estar presentes aquí na Terra. Eu son capaz de imaginar a Galicia completamente normalizada. Supoño que se entende o que quero decir con isto. Unha Galicia normalizada sería aquela na que, en cuestión de lingua, por exemplo, aprendesemos todos a falar utilizando a nosa lingua, a lingua propia. Cando a presentadora acaba de decir como algo laudatorio para min que sempre me expresei en galego, o único que teño que dicirle é que foi porque creo que non perdín o sentido por completo. Expresarme en galego, que foi como aprendín a falar, é a maneira de facelo con maior naturalidade e con maior eficacia tamén. Xa vedes o pouco eficaz que son falando en galego, como sería se falase en castelán ou se falase en inglés ou noutra lingua. Que iso é o que lle pasa a moita xente sen decatarse. Unha Galicia normalizada lingüísticamente sería aquela na que a xente, repito, aprendese a falar utilizando a lingua propia de Galicia, o galego, e logo despois, naturalmente, que aprendese outras linguas. Eu son dos que creen que o futuro da humanidade, o futuro xa inmediato, é un futuro plurilingüe. Pero cantas máis linguas aprendamos, é indispensable aprender varias, porque os contactos internacionais cada vez son máis fáciles, son máis numerosos e son absolutamente xa indispensables. Digo que cantas máis linguas aprendamos, máis necesidade temos, creo, de coñecer a nosa, a auténtica, a verdadeira, a que está axudando a formular o noso pensamento. Digo, máis necesidade temos de coñecela e de coñecela con enteira seguridade. Con enteira seguridade para que nos atopemos tamén, aínda que parece unha redundancia, seguros de nós mesmos. Aquela persoa que empeza por ter inseguridade na súa lingua acaba tendo inseguridade en si mesma. En definitiva, esa Galicia normalizada en relación coa lingua, por exemplo, sería aquela na que se fose perdendo, se perdese xa dunha vez esa sorte de travestismo que é frustrado, ademais, desa persoa que atopamos, desgraciadamente, con tanta frecuencia, que nos di: le soy muy gallego, pero le hablo español. Creo, con todos os respetos para que así o faga, porque seguramente non é responsable, que é a frase definitoria de alguén que quixo ser e non puido ser,
e que na súa vida xa non vai ser nunca. Está falando cunha sintaxe, cunha estructura galega, está negando, renegando da súa lingua. Por lo tanto, está negando, renegando, negándose a si mesmo, renegando de si mesmo. Digo que nesa Galicia normalizada, os libros de texto, que é o que temos que falar hoxe, os libros do ensino, serían normais en galego. Pero, como para nós, creo, o obxectivo máis urxente para todos os galegos, incluso independentemente da ideoloxía política que cada un teña, o obxectivo prioritario creo que é conseguir esa normalización. Esa normalización de sermos persoas absolutamente normais, sen ningún complexo, nun país absolutamente normal, sen dependencia, que non teña que ver co xogo socioeconómico internacional. Pois creo que os libros, como a todas as outras cousas, os libros do ensino, que son os que debemos falar hoxe, teñen que ter como obxectivo, entre outros, tamén este, o de normalizar a Galicia. O libro, sabe todo o mundo, que é un transmisor de información. Utilizando o libro como vehículo, informámonos de cousas. É o que sabe perfectamente todo o mundo, pero supoño que temos que dicirlle a todo o mundo, especialmente sendo educadores, que ese non é o obxectivo único. Un libro pode ser, como todos ben sabemos tamén, un obxecto que proporcione placer. Creo que todos os libros deben proporcionar placer, aparte de transmitir información. E no noso caso de situación non normal, un libro ten que ser, está sendo, o libro galego, un elemento normalizador da cultura galega. Falamos dos libros de ensino, libros de texto e libros que se utilizan no ensino. Creo que temos que ter cuidado de non perder nunca esta idea, que o libro de texto, o libro que se utiliza no ensino, ademais de proporcionar prazer ao señor que o está utilizando, ademais de ser un transmisor de coñecementos, ha de ser un elemento que estea influindo na normalización do país. Pois moi ben, pasemos revista os libros que temos actualmente dedicados ao ensino ou para ser utilizados no ensino e vexamos o que pasa. Os números cantan. Din que de cada 100 libros que se publican en galego, máis ou menos 10 son dedicados ao ensino. Pódense catalogar como libros do ensino. O 10%. E de cada 100 libros que se publican en castelán, aproximadamente 15, números redondos, son libros dedicados ao ensino. A primeira intención, a primeira vista, a primeira lectura superficial sería que pois temos unha situación relativamente boa. Se os libros en castelán son o 15%, os libros en galego son o 10%, non tanto, pero é relativamente unha boa situación. Naturalmente que as estatísticas alguén dixo que eran feitas para trabucar a xente. Porque o 10% de 700 ou 800 libros poden ser, se me apurades, 100 libros en galego dedicados ao ensino cada ano. E o 15% de 40.000 libros poden ser 6.000 libros en castelán dedicados ao ensino cada ano. Entón, non é un problema exclusivamente de número de persoas. É que aquí algo falla. 100
son moi poucos. Iso en canto ao número. Non convén deixarse confundir polo que poden dicir as porcentaxes. O 10% é pouco, comparado co que se produce noutros lugares. Pero o 10%, os 100 libros que podemos editar cada ano en galego son manifestamente insuficientes para as nosas necesidades. Podemos velos un pouco. Primeiro, posiblemente, para os libros, e cando digo libros, podía decir vídeos, podía decir diapositivas, podía decir todos os outros elementos que se utilizan no ensino, pero xa que estamos falando de libros, falemos de libros, únicamente. Os libros que se dedican ao ensino da lingua galega probablemente en número son suficientes, polo menos en algúns niveis. Non sei se no nivel universitario hai suficientes libros en galego para o ensino da lingua galega. Pero se saltamos de aí, pareceme que nos atopamos en outras áreas do ensino con moi poucos ou con escandalosamente poucos libros. Por exemplo, é sabido que as ciencias sociais están se dando en galego en moitos lugares por disposición oficial, en case todos os sitios, non sei. Que libros temos para o ensino das ciencias sociais? Pois hai uns textos, creo que poucos, que é o libro de texto, e, ollo xa, eu coñezo moi poucos que sexan elaborados aquí. Coñezo moitos que son traduccións. E eu que son presidente da Asociación de Traductores e que estou convencido da importancia enorme que ten a traducción, tanto para informarnos do que está pasando noutros lugares, como para o que decía antes a normalización da lingua e da cultura galega. Digo que un libro de texto nunca pode ser traducido. Para mí, un libro de texto ten que ser elaborado desde a cultura, desde a lingua na que se vai escribir para que de algún modo estea axudando a facer o proceso educativo centrado no alumno. Creo que é unha das eivas que hai que denunciar, e non digo todos, pero sei que varias editoriais o que están facendo exactamente é traducir os libros de ciencias sociais. Creo que contra iso hai que loitar decididamente. Creo que son elementos de distorsión do proceso educativo, porque o que están facendo é introducir mensaxes alleas ás nosas e están dándonos a mensaxe enormemente importante de que a nosa lingua é, ainda que non se formule expresamente, pero de que a nosa lingua é incapaz para elaborar nela o todo. Eu estou en contra dos libros traducidos, os libros de texto traducidos. Pero hai máis. As ciencias sociais, todo o mundo sabe que se prestan perfectamente a unha serie a utilizar unha serie de obras fora do libro de texto. E que non sei se é posible facer un ensino mínimamente eficaz de ciencias sociais sen utilizar libros fora do libro de texto. Onde están os libros, por exemplo, de xeografía? Onde están os libros de historia? Onde están as enciclopedias galegas e universais? Estou falando xeografía galega
do resto do mundo. Estou falando de historia galega e do resto do mundo. Onde están os libros de viaxes? Para a aprendizaxe da xeografía. Por Galicia e polo resto do mundo. Onde están, por exemplo, os libros de memorias? De galegos e de outras persoas. Paréceme que aí sí, nestes libros que se poden utilizar no ensino, os de Galicia, naturalmente, deben ser elaborados en galego e non hai ningún inconveniente en elaborar, se se pode, os libros pois, de viaxes, os libros de memorias, etc. En galego, aínda que non sexan de galegos, pero se non os hai en galego, a traducción aí pareceme que é perfectamente aceptable e perfectamente correcta, que non é o libro de texto, senón o libro utilizado aí. Hai, é certo, algunhas biografías, hai, é certo, algúns libros de memorias. Non sei se hai moitos libros de viaxes en galego, creo que non todos. Evidentemente, pareceme que se facemos un cálculo resultan absolutamente insuficientes. As ciencias naturais, que xa me dirán como se ensinan especialmente nos primeiros niveis, se non é partindo do entorno no que se topa o alumno. Isto é tremendamente dramático, supoño que o sabe todo o mundo. Porque o libro de Ciencias Sociais trae os nomes dunha planta, trae os nomes dun animal, trae os nomes dunha pedra, trae os nomes de algúns seres vivos que o alumno coñece, pero que non coñece o nome ou que entón non identifica. Paréceme que os libros de Ciencias Sociais son outros os que son absolutamente indispensables non só para influir na normalización cultural de Galicia da que estaba falando, senón para que o ensino sexa eficaz. Pareceme que é absolutamente imposible facelo un ensino eficaz de ciencias naturais se non é con textos galegos. E despois habería tamén todos os libros de botánica, todos os libros de química, etc., que se poden utilizar nos niveis ou noutros que non están moi poucos, que fan falta. Creo que de ciencias naturais hai realmente moi poucos. Despois, nesa redonda, os especialistas poderán dicir os datos concretos, pero eu, polo menos, coñezo moi poucos. Onde están os libros de matemáticas? Pois eu, que, como decía a presentadora, falei sempre galego, menos nunha cousa, que cando tiña que sumar, restar e multiplicar, facía en castelán. E iso se non é unha esquizofrenia que veña alguén e que mo resolva. Na escola ensinaronme un momento. Eu sempre sumei e restei en galego, pero multipliquei e dividín en castelán, porque a sumar e restar ensinoume meu pai. E a multiplicar e dividir ensinaronme na escola. E a escola era castelán parlante, ou polo menos pretendía selo, e entón foiseme formando esa monstruosidade na cabeza de estar utilizando para unhas cousas unha lingua, para sumar unha lingua e para multiplicar outra. Pareceme que iso non lle entra na cabeza a ninguén. Pois neste momento en que hai a posibilidade xa de facelo, creo que é absolutamente indispensable que os libros de multiplicar estén en galego. Aínda que en algúns casos non se utilicen porque o alumnado é castelán falante, creo que é absolutamente indispensable que haxa libros en galego. E remito ao principio, para que esteamos transmitindo a mensaxe de que somos un país, un pobo absolutamente normal, que non temos deficiencias por uns lados nin por outros, que logo na práctica hai 18 rapaces que se desenvolven mellor utilizando o libro galego.
e hai tres que por unha razón específica non son capaces de desenvolverse con ese libro, pois moi ben, estes utilizarán libros en castelán. Didácticamente, o profesor sabe o que ten que facer. Pero o que é absolutamente indispensable é que os libros estean ali e que os vexa. En canto, despois, a literatura, eu non sei se entrarei en polémica, polo tanto andarei con pés de plomo. Se queredes de chulo. Ia decir en canto a literatura infantil. A miña teoría é que non é literatura infantil, que unha novela é unha novela, é un poema, e é bo, e a literatura ou non é bo, ou non é literatura, que logo despois o aprenden ou utilizan, e ese cómodo é utilizable por rapaces ou non é utilizable por rapaces. Pero dame igual. Algún dos libros chamados de literatura infantil dos que hai en Galicia, sabemos que foi escrito pensando en que non ia ser un libro de literatura infantil. Por lo tanto, a mí non me gusta nada o apartado de literatura infantil, pero é exactamente igual. O sea, os libros de literatura que utilicen os rapaces e os mozos durante o ensino, creo que teñen que ser, estou falando fora do libro de texto, en galego tamén. Naturalmente, aquí é onde as traducións xogan un papel decisivo. A ver se nos explicamos. A min, unha vez, fixeron unha encerrona nunha escola, preparados os alumnos, eu alegro-me moito polo profesor, porque, digo que me alegro moito, porque así deu de pé para poder falar. Non considero que nos libros de texto de lingua galega os textos deberían ser exclusivamente de autores galegos. Bueno, a mí pareceme que o profesor que me meteu aquela pregunta pola boca dun alumno era sincero, pero pareceme que era dunha ingenuidade pasmosa. Creo que o feito de que ensinemos lingua galega non quere decir que esteamos facendo un gueto para non relacionarnos co mundo. Creo que a través da lingua galega nós temos que chegar a todo o mundo, absolutamente a todo o mundo. Como o castelán chega a través da lingua castelán e o francés chega a través da lingua francesa, o catalán da catalán, etc. Iso por un lado. Non podemos, creo, caer na ingenuidade de decir todos os libros que eu lle dou a ler a un rapaz do nivel que sexa teñen que ser libros de autores galegos. E hai nos magníficos, e creo que hai que usaros naturalmente, e que hai que ter información exhaustiva dos libros galegos que hai, dos libros de creación literaria. Pero creo que é absolutamente indispensable tamén que no proceso educativo entren libros importantes de outras literaturas impostos en galego. E aquí, algo disto hai, a mí pareceme que hai que sinalar unha eiva tamén importante. Como quen está producindo o libro son as editoriais, que son empresas con, naturalmente, rexidas pola lei da demanda e oferta, etc., con uns recursos limitados e, ademais, con unhas exixencias de rendibilidade, pois resulta que collete os libros para utilizar na ensina. Quero dicir, para utilizar pola xuventude, polos rapaces, traducidos e breves, que hai pouquísimas novelas, pouquísimos libros de contos, etc., de producción actual. Son libros
que teñen 100 anos ou máis. E iso, evidentemente, é necesario. Os clásicos de todos os tempos teñen que estar aí. É necesario. O rapaz en proceso de formación ten que ter acceso aos clásicos de todos os tempos. Pero non podemos facer que, como o libro que escribiu ou que publicou hai un mes un señor en París, se o traducimos temos que pagar dereitos de autor e, por tanto, sae máis caro. Non podemos evitar que ese libro estea aí tamén, porque o que non podemos é dicirle a un rapaz: mira, este libro, como non se traduciu aínda, tío, que vas facer é lelo dentro de 20 anos que se traduza. Non, ese rapaz naturalmente vai non ler en castelán. A este respecto, a min pareceme enormemente ilustrativa unha anécdota que contaba un amigo en poucos días nun simposio de traducción en Vigo. Contaba este home que un vasco, que un día, pasando por diante dunha librería en San Sebastián, atopou dous amigos, por lo menos coñecidos, que estaban observando o escaparate e ven un libro de contos rusos en euskera. E tamén é gana, tamén é gana de rizar el rizo, algo así. ¿Por qué voy a hacer el esfuerzo de leerlo en euskera pudiendo leerlo en idioma original? Este amigo colleu e procurou ir ao café, onde estaban eles todos os días, aprendeu 3 frases en ruso e dicíallelas, e les quedabas como cara. E lle dixen, que coño estás facendo? E dixo, non, se entendiades a Chekhov en ruso, na lingua original, tamén entenderedes a mí. Que quero dicir? É máis que unha anécdota. A mí pasoume tamén noutra escola, outra en Ferrol. Eu son coautor da traducción dun libro de Rodari, Contos ao teléfono. Pois cheguei a unha escola e dime un rapaz. Estas cousas son extraordinariamente interesantes para mí, porque se ve que hai quedante despois a discusión e a aclarar as ideas. E dime un rapaz, cree vostede que o traductor pode cambiar o texto original? Non, eu creo que non. Eu creo que un libro é bo, é malo, é regular, como queiras, pero o traductor o que ten que facer é ser absolutamente fiel ao original. Ten que dicir exactamente o que se di ali. E logo dicilo coa lingua de chegada, no noso caso coa lingua galega, pero coa maior corrección posible. Pero desde logo non se pode manipular. E dime, logo vostedes por que lle puxeron cachos novos a este libro? Como? Pois é certo. O que pasa é que a miña dilatada experiencia, que decía a presentadora, quere decir os moitos anos, xa aún lle dan pé para moitas cousas, e eu levaba na carteira, porque sospeitaba que podía pasar iso, o texto italiano, o texto galego estaba ali xa, pero tamén o texto castelán. Que sucede? Que este profesor, neste caso, o profesor, fixo de escotexar o texto castelán co texto galego, que podemos ver, se queredes, que andan por aí, son os únicos que hai, non hai outros ainda. E no texto castelán, por razóns que sexen, suprimiron algúns parágrafos de algún conto. No texto castelán, por razóns que sexen, suprimiron incluso un dos contos. Puxemos inteiro. Que quero dicir con isto? O mesmo cos que pensaban que o castelán era a lingua original do ruso. Quero dicir que a memoria da lectura que un ten, se eu lin un autor en castelán, non vou ter a mesma memoria que se lin a ese autor en galego. Entón vai resultar que cando o vexa en galego vou me topar de unha maneira un pouco rara. A memoria que temos de lectores, os adultos,
en Galicia é prácticamente castelano. Lemos todas as obras importantes da literatura universal en castelano. Pois, aparte desas confusións de que se o castelán, eu non sei se o profesor, no caso do libro de Rodario, estaba convencido de que a traducción castelán ten que ser perfecta, e a que podía ser imperfecta era a galega, que é outro complexo moi frecuente. Ou se ben estaba convencido de que Rodario escribira en castelano, xa non o sei, calquera das duas cousas. Mas paréceme que é unha responsabilidade enorme que a xente que se está incorporando por razóns de idade a cultura propia do país, que perciba, non sei se estou explicando, os extraños, os estranxeiros, as obras que non son a nosa lingua, que as perciba a través do castelano. Porque entón o que estamos facendo é creando ese mecanismo de distorsión, como me pasaba a mí cando sumaba en galego e multiplicaba en castelano. Creo, pois, que hai que facer algo para que os libros traducidos ao galego, as obras literarias traducidas ao galego, sexan as clásicas de todos os tempos, pero tamén as actuais. Sei que é máis difícil, ou polo menos que é máis custoso, pero creo que ese é un problema que hai que resolver. Naturalmente, sempre estamos coa mesma historia. Quen é o responsable último de que estas cousas se fagan e de que se fagan ben? Xa sei que resulta moi cómodo botarlle a culpa a alguén que non son eu, pero pareceme que é así. Creo que enrexe unha comunidade de ilustración, sexa da cor que sexa, non estou agora mesmo mostrando preferencias ideolóxicas que naturalmente teñas. Creo que ten só unhas posibilidades, e unha é este grupo de xente que é o pobo, que é o goberno, quero que sexa un grupo formado por un número de persoas que son números manexables e levadas a onde se queira. Creo que iso xa non corresponde ao momento actual, no esquema, polo menos formal, de ninguna forza política. Creo que o obxectivo debe ser a poboación do país que eu estou gobernando ha de ser unha formada por persoas que teñen moi clara a súa identidade, que están moi seguras de si mesmas, liberadas de complexos, o que dicíamos ao principio, normalizadas. Pois moi ben, se isto é así, se un goberno, calquera goberno, quere que o seu povo sexa un povo normal, supoño que terá que poñer os medios posibles para que iso sexa así. Entón, un dos elementos fundamentais é o ensino, e un dos elementos importantes dentro do ensino son os libros de texto e tamén os libros de utilización dentro do ensino. Así que, se o xogo da libre empresa, polas razóns que sexa, non é capaz de dar resposta completa e satisfactoria a todos os aspectos que son indispensables no libro, pois ten que abordalo directamente como sexa, mediante concertos, mediante un editor especial, mediante axudas como sexa a propia administración. E creo que non ten desculpa de ningún modo. Creo que a administración debe promover, por exemplo, a creación, naturalmente. Pero creo que é prioritario poñer a disposición dos
ensinantes e dos ensinados, os educandos, todo o material que é indispensable para un ensino correcto. Por exemplo, unha editorial que sexa unha empresa privada non se poñerá a editar libros de matemáticas porque non ten a quen venderlos. E o profesor que quere ensinar matemáticas en galego non as pode ensinar porque non ten o libro para facelo. Ese círculo, o único que pode é que ten a obrigación de quebralo é a administración. Eu creo que, ademais, a administración ten que controlar a calidade, non ideológicamente, pero sí a calidade dos libros e tamén a oportunidade. Explico. Creo que non se pode dilapidar os medios de que dispón a administración. Por lo tanto, dar axudas indiscriminadamente a calquera libro de texto que se vai a editar, creo que non conduce máis que a dilapidar. Creo que para iso ten que haber un control de calidade feito con todo rigor democrático para entendermonos, pero ten que haberlo. E o libro que chegue, o ensino ten que ser un libro con calidade suficiente para que sexa útil, de verdade, para que non se perda o tempo nin se gasten indebidamente os cartos. E dicía da oportunidade. Por exemplo, eu vivo en Vigo. O ano pasado iniciouse ali a carreira, a licenciatura de traducción. Pois, quen me pode xustificar que haxa unha licenciatura de traducción en Vigo, a única que hai en Galicia, e non haxa un dicionario de francés a galego, de inglés a galego, de ruso a galego? Os señores, os alumnos que van elixir a lingua de chegada, que así é como funciona, pois naturalmente, en Galicia resulta que neste momento ten máis campo o traductor o galego que o traductor o galego. Hai máis xente que vive de traducir o galego en Galicia que de traducir o castelano. Pero claro, o alumno, cando sexa a hora de escoller ali na facultade, escollo lingua de chegada castelán porque teño moitos máis instrumentos para facer as traduccións. A mí pareceme que isto é unha maneira clarísima de discriminar, de retorcer as cousas por non cumprir exactamente porque non é nada difícil facer en pouco tempo unha serie de diccionarios de outras linguas do galego, pensando niso, por exemplo. E hai moitos máis casos en que se poderían poñer como exemplos. En definitiva, eu creo que un goberno, calquera goberno, repito, que pense en que o seu povo non vai ser un montón de ovellas, senón que vai ser un montón de seres pensantes normais, ten que empezar por ter unha política cultural clara, elaborada con todo rigor, coa participación máxima. Dentro desa política cultural ten que ter unha política lingüística perfectamente definida, ben elaborada, posible pero exixente, e dentro disso terá que ter un instrumento pois de publicación, polo menos daquelas obras de interese para a comunidade e que a iniciativa privada non pode abordar polas razóns do mercado. E
isto o que quería dicirvos. Logo, creo que despois de que falen os compañeiros que van intervir na mesa redonda, estou disposto a facer as respostas ás preguntas que teñades sobre a formación. Moitas gracias. Eu quería tomar o café para prepararme para as respostas, pero moi ben, se sai agora encantado, non? E así xa queda o traballo feito e xa despois durmo máis tranquilo. É tremendo, cando non hai respostas, porque un di ou moi ben falei ou mal falei. E as duas cousas nunca podes. Ou non entenderon nada ou non lles importa para nada. E as duas cousas sí que podes. Bueno, entonces compartir unha pregunta. Ti crees que nos próximos anos a porcentaxe de libros dedicados ao ensino en galego que decías aproximadamente do 10% era un futuro máis facilmente que aumenta a porcentaxe? Bueno, hai dúas posibilidades claras. Por un lado, aumentarán os libros para o ensino en galego se aumenta a demanda. Entón, se a sociedade os pide, evidentemente, van a aparecer aí todas as que hai ou outras que os fagan. Iso é absolutamente clarísimo e seguro, porque a peseta anda todo. Entón, se hai unha demanda, evidentemente sí. Agora, o gran problema é que non se produce espontaneamente esa demanda e que, como consecuencia, non se produza o libro. Entón, aí, creo que cando ten que actuar a administración, e creo que non ten desculpa para facelo. Eu temo moito que, tal como están as cousas, resulte difícil que se produza espontaneamente esa demanda. En calquera caso, nós, como ensinantes, creo que deberíamos facer algo por provocar. Entonces, si vos a tomar café, se decía aquí Valentín, bueno, a ver si hace dos puntos. A menos cuarto.